Co obxectivo de dinamizar as vendas e animar a afluencia de visitantes, o Concello de Ribeira volve a convocar o tradicional concurso de decoración de Nadal. Haberá 3 modalidades. A primeira, dirixida a particulares, premiará aquelas fachadas, balcóns ou xardíns mellor decorados que sexan visibles dende a vía pública. Outorgaránse 10 premios. Vanse a entregar un total de 10 premios que consistirán en cestas con produtos navideños e distribuídos do seguinte xeito. Vai a ser un premio para cada parroquia, unha cesta valorada en 180 euros, e vai a ser un premio especial para a mellor decoración do municipio cunha cesta valorada en 300 euros. Os comerciantes e hostaleiros terán tamén ocasión de engalanar os seus locais con decoración de temática navideña. Establecerase un primeiro e un segundo premio en cada modalidade, consistentes en cestas valoradas en 300 e 200 euros respectivamente. Poden participar no concurso todos os locais de hostaleiros e comercios do Concello de Ribeira. A decoración deberá estar como mínimo desde o 16 de decembro ao 6 de xaneiro, ambos incluídos. Os locais que queran concursar deben enviar a ficha de participación cuberta con un máximo de 3 fotografías nas que se poda valorar e apreciar a decoración. Tamén se pode presentar un vídeo con un máximo de 15 segundos. Os interesados en participar deberán anotarse previamente a través dos correos electrónicos facilitados nas bases, que xa se poden consultar na web municipal. Dispoñen de prazo ata o 18 de decembro para formalizar a súa inscrición.